O BNG de Muros Noia presentará un total de 4 emendas aos orzamentos da Xunta de Galicia para o ano 2019. No seu total, as propostas plantexadas suman 1,7 millóns de euros, unha cantidade que consideran insignificante se se ten en conta o millón de euros que o goberno galego pretende investir na mellora da iluminación da ponte sobre a ría. Creemos que non se pode ir pola vida de que somos moi amigos, somos grandes gestores, somos a leche en verso, mais a consecuencia é que todos os alcaldes e alcaldesas desta comarca, entre todos, son incapaces de traer 1.700.000 euros, que é unha miseria para o número de concellos que abarca a nosa comarca, e que, eso sí, pido ya aos ciudadanos que ante os datos implacables lle giren as costas definitivamente dunha vez ao Partido Popular, que campaña tras campaña electoral veñen co mismo LP para non resolver absolutamente nada. Orzamentos que contemplan un montón de cousas que non son necesidades básicas, e aquí, repito, as emendas que o BNG está levando desde Muros Noia hasta calquera outra bisbarra do país, responden a eso, a realidades, a necesidades. Entre as propostas figuran a rehabilitación do Cine París en Muros, por valor duns 300.000 euros. O BNG considera que é de vital importancia a recuperación deste edificio tanto para a vida cultural que tanto está a decaer en Muros como por propia responsabilidade co perigo que supón ter un edificio que se está derrubando en plena fachada por onde todos os anos transitan milleiros de persoas. Tamén piden a construción de escolas infantís en Noia e Outes. Estamos falando dunha inversión de 200.000 euros, que non sería nada tampouco escandaloso, e que permitiría fixar poboación no noso concello, fixar sobre todo poboación xoven, e permitiría facilitarlle as cousas a xente xoven á hora de conciliar o que é a vida laboral e familiar. E tamén a rexeneración dos bancos marisqueiros da ría, para a que solicitan unha partida de 1 millón de euros, un dos principais piares da economía desta comarca. Estamos xogando ni máis ni menos a frioleira cantidade de entre 1.500 e 1.700 postos de traballo, que o berberecho na ría de Muros Noia é a xoia da corona en canto a postos de traballo se refire, e que dan a conocer a nosa comarca máis alén das nosas fronteiras, porque a día de hoxe incluso chefs de renombre citan o berberecho como o mellor de Galicia.